O documental Gestos presenta a vida diaria de persoas como a un cativo de 3 anos ou unha muller embarazada portadoras dunha estomía, isto é, unha bolsa no abdome que suple un fallo no sistema intestinal ou urinario. O documental se fixo fai 2 anos e conta a historia de 3 persoas, un rapaz de 3 anos con unha estomía, unha muller embarazada con unha estomía e conta a historia miña, pero vinculada á cidade de Pontevedra e con a asociación. A xornada programada pola Asociación Sociosanitaria Educativa Inflamatoria Intestinal, na que tamén se presentará o videoclip O resto da túa vida, pretende dar visibilidade a unha situación que afecta a máis de 70.000 persoas en España, 5.000 en Galicia e 2.000 na provincia de Pontevedra. Merece moito a pena, sobre todo por moitas cousas, non? Primeiro, por seguir avanzando na visibilización destas enfermidades, por seguir avanzando na necesidade de seguir investigando sobre as mesmas e, por suposto, tamén por ver como persoas da nosa cidade, nosa contorna, son quen de dar un paso, poñerse diante dunha cámara, abrirse e contar a súa experiencia, que eu creo que realmente axuda a mellorar a calidade de vida de moitas outras persoas, se teñan estas enfermidades ou outras. Pontevedra é referente a nivel estatal para os pacientes ostomizados, xa que Montecelo foi o primeiro hospital español en contar cun aseo adaptado, e en breve se contará tamén cun baño ostomizado no pabillón municipal de deportes. E para nós va a ser un orgullo porque, primeiro, a nivel sanidade fuimos a primeira provincia que ten un baño ostomizado e a nivel nacional volvemos a ser a primeira provincia que va a presentar un baño ostomizado e nun espazo que non se fai, que queremos ocio inclusivo, e isto é ocio inclusivo. Podemos asistir aos partidos de balonmano, del Tebro, del Cisne, de quen faga falta, sin ter que o medo a que se nos rompa a bolsa. Para todos aqueles que queiran coñecer máis de preto a situación deste colectivo, lembren que o documental Gestos se proxectará no Teatro Principal o venres día 19 ás 8 da tarde. A entrada será de balde ata completar aforo.